Despois de facer a súa estrea oficial en Muxía e uns meses coincidindo co 20 aniversario da catástrofe do Prestige, o PSDG presentará este vindeiro venres na Pobra o documental Prestige 20 anos despois, realizado polo propio Gabinete de Comunicación do partido. Será nun acto ás 7:30 da tarde no Teatro Elma. Creemos que a historia que hai que contar, que non se pode permitir que se olvide, hai que facer unha memoria colectiva coas cousas importantes e para máis con este que foi un momento moi importante, eu creo que a nivel xa de todo o país, pero sobre todo para as galegas e galegos. Trátase dun documental de aproximadamente 40 minutos de duración, estruturado en 3 bloques. No primeiro descríbese a catástrofe e a forma en que se xestionou. Reconstruir unha historia moi compartida por todos, pero ao mesmo tempo intercalando protagonistas que o viviron en primeira persoa e que o sufriron, non? Por tanto, eu creo que ten unha parte emotiva e moi de verdad, non? No que se conta nel neso, non? Despois, por facer unha pequena alusión á estructura do documental, é un documental relativamente breve, non? Dura 40 minutos, e un documental que se estructura, digamos, en 3 grandes bloques, non? Un bloque que describe a catástrofe en sí e a forma en que se xestionou, unha forma, eu penso que xa coincidiríamos todos en dicilo polo menos nos seus primeiros momentos, unha forma bastante trapalleira, non? A continuación abórdase a reacción social e a vaga de solidariedade que xerou, e por último as leccións que a catástrofe nos deixou. Tras a proxección desenvolverase unha charla coloquio na que intervirán varios dos protagonistas do vídeo, como é o caso do expatrón maior da Pobra, Manuel Maneiro, ou a bateeira e presidenta da Asociación Mulleres Salgadas, Dolores Gómez, entre outros. A intención do partido é presentar o documental noutras vilas da Ría de Arousa. Unha vez rematadas estas presentacións, publicarase na propia canle de YouTube do PSDG.